Bueno, bo día a todos e todas. Va a comezar o pleno extraordinario o día 29 de outubro. Primeiro punto do día, proposta de aprobación da ordenanza fiscal reguladora de taxas de ocupación de terreos de uso público con mesas e cadeiras con finalidade lucrativa. Informa a secretaria. Como xa vos expliquei na comisión informativa, como non había ordenanza de terrazas porque estaba derogada, elaborouse un texto novo o alcalde encargou un estudo económico para que se calcula en base ao valor do solo para saber o prezo por metro cadrado tratase de aprobar outra vez a imposición da taxa e a ordenanza fiscal que regula. Quería presentar unha emenda antes de iniciar o traballo. Sí, emenda. Presenta, sí. Señor Sardiña, pode ler? Sí, procedo a lectura. Emenda ao ditame da Comisión Informativa de Contas e Facendas sobre taxa de ocupación de mesas e cadeiras. Exposición de motivos. O artigo 26.1 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, aprobado polo Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, establece que as taxas devénganse segundo a natureza do seu feito impoñible cando se inicia o uso privativo ou aproveitamento especial ou cando se inicia a prestación de servizo ou a realización de actividade. Aínda que en ambos os dous casos poderá exixirse o depósito previo do seu importe total ou parcial. O artigo 26.3 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, aprobada polo Real Decreto Legislativo 2/2004, de 5 de marzo, contempla a devolución do importe das tasas cando, por causas non imputables ao suxeito pasivo, o servizo público, a actividade administrativa ou o dereito á utilización ou aproveitamento do dominio público non se preste ou se desenvolva. Considerando a suba dun 20% da taxa por ocupación de dominio público cando o Goberno do Estado acaba de propoñer un novo estado de alarma, está debatendo nel, ata a primeira semana de maio, temos que considerar a hora de establecer unha taxa para o ano que ven, que cando entra en vigor. Considerando as limitacións ás que pode haber lugar, segundo a normativa que lle afecta a hostalería, tanto no relativo que a situación de estado de alarma ou incluso a alerta sanitaria na que seguimos, na actualidade, considerando que se requerirá informe previo dos servicios técnicos e xurídicos onde se especifique que o servicio ou a ocupación do dominio público non sería realizada ou non fose realizada por razóns alleas o propio suxeito pasivo e que o Concello non preste servizo nestas circunstancias, xa que a realización do mesmo é a que determina a posibilidade de exixencia da taxa por a dita prestación, propoñemos as seguintes emendas parciais ao ditame da Comisión Informativa. Sí. Engadir unha disposición transitoria primeira, segundo o seguinte texto, no caso de estar en vigor o estado de alarma ou alerta sanitaria, a taxa sobre os servizos non prestados polo Concello ou non utilizado o dominio por causa allea a quen ostenta o dereito de uso serán obxecto da correspondente devolución de ingresos polo tempo en que non se realiza a dita prestación de maneira plena ou non se pode utilizar o dominio público, previos os informes técnicos e xurídicos que se realizarán de oficio. Segundo, engadir unha disposición transitoria, segunda, que adapte a ordenanza ás limitacións de uso do espazo público alleas ao propio suxeito pasivo en estado de alarma ou alerta sanitaria. Terceiro, devolver a ordenanza para que a Comisión de Contas e Facenda ditamine o texto completo. E cuarto, dispoñer a apertura do trámite de modificación da ordenanza fiscal número 6 de recollida e tratamento de residuos sólidos urbanos. Nada máis. Grazas. Moitas gracias, señor Sardiña. Te vou dar a palabra á secretaria para que informe ben dos puntos do nivel legal. Brevemente, o primeiro, estas disposicións transitorias de adaptar a ordenanza ao tema do COVID, eso non se pode facer, non se axusta a normativa. Motivo polo que todos os concellos, para evitar o cobro de taxas este verán, derogaron a ordenanza, porque é a única posibilidade de non cobrar. No momento no que se produce o feito impoñible, devéngase a taxa e hai que cobrala, non ni máis ni menos. Se polo estado de alarma resulta que a hostelería ten que pechar, non vai a poñer a terraza e, lóxicamente, o feito impoñible non se produce e non se vai a cobrar nada, pero directamente esta disposición transitoria non podería dispoñela porque non se axusta a normativa. Non sei se me expliquei con claridade. Moitas gracias. Bueno, realizamos o primeiro turno de intervencións.
Señor Arias, no. Señor Sardiña. A ver, a disposición transitoria non é contravén a normativa, efectivamente, estáse dicindo que a taxa non será impoñible no caso de que non se produza o feito. Entón, niso concorda plenamente con a normativa a emenda e a proposta de disposición transitoria. A única cuestión que pode ser unha novidade, pois, efectivamente, que se realizará de oficio. Non que teña que ser os propietarios dos bares os que teñen que solicitalo. É a única novidade con respecto ao que pode haber de normativa aí. Está todo axustado plenamente o que están aplicando en algúns concellos que fixeron esta mesma cuestión. Que non derogaron a taxa, pero que de oficio iniciaron os trámites a hora de non aplicala porque a hostelería estaba pechada e non se debía de cobrar. Entón, nese sentido, ese é o camiño. Eu sei de concellos que aplicaron non incluíron esta normativa na ordenanza propiamente dita, pero sí que aplicaron. Por lo tanto, porque non contravén, evidentemente, a legislación. Está así recollido literalmente. Tamén habería que, en todo caso, son limitacións alleas ao seu propio suxeito pasivo, as limitacións do 50% en canto a disposición, é dicir, non é o mesmo unha concentración de mesas, como pode ser sen limitacións, que unha concentración de mesas co 50%, ou co 25%, ou co 75%. Aquí creo que se fixeron unha serie de modificacións relacionadas coa ampliación das terrazas, pero claro, a nova aplicación viría dada porque se incrementarían o número de metros cadrados e, polo tanto, o gravame. Porque fan falta máis metros cadrados para ter máis ocupación. Entón, ao final, o que se está facendo é unha suba encuberta non imputable o que é o local, neste caso, non? É dicir, os propietarios do local. Entón, nese sentido, sí que vemos necesaria adaptar a esa situación, porque non é o mesmo ter as mesmas cadeiras en menos metros cadrados que telas en máis. Non é algo que sexa imputable ou exixible aos locais hostaleiros. Por iso presentamos tamén esta cuestión. Nese sentido, antes de calquer outro pronunciamento, por iso pedimos que volva outra vez a Comisión de Contas para que se ditamine o texto completo e se busque a mellor fórmula xurídica para adecuar estas cuestións. Non queríamos un pronunciamento aquí tan rápido, non sei, eu estou explicando o que é o fondo do asunto. Pois claro, tamén vemos importante que se faga unha modificación da ordenanza de recollida de tratamento de residuos sólidos urbanos, porque isto tamén ten outras implicacións que tamén vemos necesarias e, como non podíamos participar da comisión, tamén temos propostas nesta liña, pois tamén vai incluído, simplemente é unha disposición declarativa do pleno. Nada máis. Moitas gracias. Señor Sardiña, a secretaria non ve posible este tipo de puntos. Sí que yo comentei en algunha ocasión de facer algunha referencia á situación que estamos a vivir e xa me dixo no seu momento que non se podían facer ese tipo de o que expón vostede, non? De disposición transitorias. Estaría ben, se quere facer as cousas con tempo, fai 2 semanas que ten a información da ordenanza e toda a documentación que se levou tamén á comisión, non traer esta emenda o día do pleno extraordinario. Tivo tempo, se quería ter información, quería que se debatera na comisión, tamén tuvo tempo. Ainda que non estuviera presente vostede na comisión, as pode presentar. Pero, vamos a facer a votación... sí, perdón. Interven, señor Sardiña. Sí, se abre a segunda ronda. Interven. Ben. Como comprenderá, as propostas fanse cando se poden facer. Este concelleiro pode facela directamente a este pleno, esta proposta, esta iniciativa. Como comprenderá, leva toda a legislatura sen contestarme un só escrito. Creo que me contestou unha pregunta de última hora nun momento dado, polo tanto, eu a confianza en vostede teño totalmente perdida. Eu teño que exercer as miñas funcións, exerzoas nos órganos onde teño que exercelas con todas as garantías.
Entón, esta proposta, cando está presentada, é no momento en que ten que estar presentada. Estou exercendo os meus dereitos e vou nos exercer nos órganos correspondentes. É dicir, se non veño a comisión, pois non podo vir a comisión, non podo presentar documentación para a comisión. Evidentemente, hai outro membro do grupo mixto que ven que lle corresponde a Comisión de Contas e Facenda, por lo tanto, está no seu dereito a exercer esa representación e nesa comisión realizar o traballo que ten que facer, claro. Nesa comisión tamén poderían falar destas cousas, supoño, non vin no ditame nada referente. É a primeira noticia que vostede intentou estas iniciativas. Por suposto, non nos la explicou, evidentemente, non nos explicou nada disto no seu momento, de por que facía esta ordenanza, cales son os motivos, que intencións teña todo isto, non nos lo explicou. A nosotros non nos chamou para nada diso, e nós non temos por que vernos vinculados con alguén, con un alcalde que non conta para nada coa oposición, vale? Entón, se nos pide a oposición que vayamos a vostede, pois diremos, mire, primeiro veña vostede a nós. Se lle interesa algo, acordar alguna cuestión concreta, o primeiro que dun diálogo é dar un paso. Nós estamos dando pasos continuamente, estamos poñendo propostas en riba da mesa. Neste caso, nesta proposta, pois seguramente que se lese un pouco máis reparadamente non tería ningún problema porque non contravén en absoluto a ordenanza, en nada. De aplicación, se se quere, ata directa. Se se quere, ata directa. Evidentemente, sin sequera estar incluída na ordenanza. Sen sequera estar incluída na ordenanza. O que pasa é que hai que ter a vontade de facer as cousas de oficio. Hai que ter esa vontade, é esa decisión política que é máis importante. E a cuestión de estudo xurídico que é necesario, que por iso pedimos que volva á comisión, fíxese, nós non estamos representados na comisión, e pedimos ainda así que volva á comisión, e que se estude, engadir unha disposición que teña en conta esas limitacións no uso dos espazos, que van existir, que van ser reais. Entón, nese sentido, gustaríanos que, aínda que non de maneira, se non se acepta tal como está, polo menos instalo a que se cumplan estes puntos. Políticamente. Políticamente. Instalo políticamente. Xa sei que van votar en contra destas emendas, pero polo menos que traballemos un pouco nunha dirección para paliar as consecuencias desta pandemia. Nada máis e moitas grazas. Señora Arias. Bueno, pues la verdad es que nos hemos visto sorprendidos por esta enmienda. Honestamente, confieso que estoy descolocada, lo confieso. No preveía para nada algo así. Sí que es verdad que la secretaria ha sido clara en su postura, es el órgano administrativo que tenemos para regirnos, para fiarnos. No tengo por qué poner en tela de juicio en ningún momento la información que ella nos da, pero sí que es verdad que me encuentro un poco descolocada por este tema. Entonces, en principio, nuestra postura con respecto a aceptar o no este tema, pues será de abstención, porque confieso sinceramente que desde el Grupo Popular nos encontramos descolocados en este momento por este tema, honestamente. Moitas gracias, señora Arias. Bueno, decirlle, señor Sardiña, que o Goberno do Concello de Cabanas estará expectante ás condiciones que se verán no futuro, decir, con posibles estados de alarma, con posibles restriccións. O Concello actuará en apoio a todos os sectores que sean necesarios. Xa se fixo ano pasado con esta ordenanza, onde se derogou para que non se podera cobrar. E se o temos que facer para o ano que ven, o facemos e non temos problema. Ou outras medidas que teñamos que facer. A hostelería, en este caso, porque esta afecta directamente a hostelería, non vai quedar afectada por posibles situacións que poda haber o ano próximo. Este Concello, obviamente, os vai apoiar sin ningún tipo de titubeos, de acordo? Así que, bueno, vamos a votar a emenda do señor como se chama ahora? Marea de Cabanas. Votos a favor? 1. Abstencións? 4. En contra? 6. Ben, pois... realizamos a votación da ordenanza.
Votos a favor? 6 en contra, 1 abstencións, 4. Moitas gracias. Punto número 2. Proposta de convenio de colaboración para o desenvolvemento conxunto de transporte metropolitano de Galicia na área de transporte metropolitano de Ferrol. Informa a secretaria. Moitas gracias. Informa o concelleiro. Sí, brevemente. É un convenio que ven a sustituir o que estaba vixente e prorrogado anterior e é un convenio transaccional hacia o novo modelo de mobilidade que pretende implantar a Xunta. Vai ser moi temporal e de corta duración. De acordo. Alguna intervención máis? Non? Bueno, temos que ratificar o punto o orde do día que este é un punto que non estaba fixado na convocatoria e a inclusión do punto. Votos a favor da inclusión deste punto? Por unanimidade. Moi ben. Bueno, pues realizamos a votación se nadie quere intervir. De acordo, pues a votación do punto número 2. A favor? Todos a favor. Moi ben, pois non tendo máis que tratar, será por concluída a sesión. Moitas gracias.